O alcalde do Concello anfitrión desta festa do Cochiño. Alcalde, moi boas. Boas, que tal? Mira o que se atopa, xa está todo con ganas de disfrutar da festa. Sí, todo preparado, normalmente ás 2, e cando a xente empeza a comer. Esta festa, tal e como che comentaba outro día, é un evento que cada quen disfruta a súa maneira. Hai xente que se coloca nestas carpas convencionais que o Concello habilita, outros traen carpas particulares, máis dun centenar de carpas espalladas ao longo do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial, e actuacións musicais durante o día. A charanga Santa acompaña, aquí o grupo de San Martiño de Cerceda e Faíscas da Pontraga, que xa teñen por costume acompañarnos nestas datas aquí na Festa do Cochiño en Cerceda. Un entorno que podedes comprobar, parque acuático, como antes decía, paseo fluvial, xardín botánico e conectando aquí directamente coa Vía Verde, o cal eu creo que é un valor engadido a esas tres cabezas que ten esta festa. Por un lado, ese entorno, por outro lado, a parte gastronómica e a parte musical, que terá o colofón final á noite coas actuacións da Orquesta La Misión e Olympus. Que son dúas das grandes orquestas. É vostede de Cochiño, alcalde? Bueno, de polvo, de churrasco, ser son máis sí. De polvo e de churrasco. Tamén admito que o modelo de polvo e churrasco que se está destilando tanto nas festas en Galicia neste momento está moi explotado. Ás veces a variedade tamén se agradece. Está claro que unha festa como a do Cochiño ten que facer fincapé, está evidentemente no que aquí se ofrece, non? É unha festa que iniciouse a finais dos 90, se falades como antecesor poderávos explicar que foi dun modo aleatorio. Decidiuse así, apostouse polo Cochiño como se poidera haber apostado por calquera outro produto. E pouco a pouco foi crecendo ano a ano, un pouco amparado nese segredo que é o de que cada quen disfruta a súa maneira. Hai carpas particulares que tamén teñen moito ambiente, que son un valor en si mesmo. Está, por exemplo, a cochinela ao final do Xardín Botánico, e esa posibilidade de que cada quen veña e o disfrute cos seus e da maneira que considere tamén é un dos segredos do éxito que tivo durante todos estes anos. Me comentaba, alcalde, que Cerceda está de moda en datas de verán tamén, con récord de afluencia, por exemplo, o parque. Récord de afluencia no mes de xuño, o segundo mellor mes de xuño da historia. É primeira vez que no mes de xuño hai un día no cal nos visitan máis de 3.000 persoas. É certo que aí hai unha cuestión que non depende da xestión política nin da xestión administrativa, que é a meteoroloxía. Cando a meteoroloxía acompaña, o Parque Acuático do Cerceda é un valor seguro e ten éxito. Hoxe, por exemplo, podedes comprobar que está ateigado de xente que está disfrutando, e despois pola noite moita desa xente tamén queda a disfrutar da propia festa, e outra moita ben atraída por ese evento musical. Pero para darse conta da dimensión, hai que ter en conta que máis de 100 carpas particulares foron instaladas ao longo do paseo fluvial, máis alá do que hai aquí establecido. Iso fala nos ben ás claras do tirón que ten esta festa, que é unha festa que probablemente non teña o caché, nin teña unha categoría de turismo como teñen outras ao longo de Galicia, pero que ten moita tirada no territorio, non só aquí en Cerceda na comarca, senón máis alá. Pois, alcalde, vou deixar que tome o vermú, se vostede de vermú, pero antes convide a toda a xente que nos está vendo a que se pasen por Cerceda, por favor. Efectivamente, ainda están a tempo a pasar hoxe a disfrutar da festa do Cochiño e tamén a visitar o parque acuático que temos aquí, que é un parque acuático que é un valor seguro dentro da oferta turística en Galicia, e ademais que conecta directamente co que antes decía, paseo fluvial, xardín botánico e a Vía Verde, unha Vía Verde que se sigue estendendo precisamente hacia Santiago, e que pouco a pouco pois tamén está crecendo en atención e en afluencia de persoas.